primeira, a ONU, no seu 70 aniversario, polos esforzos durante este tempo en intentar facer un mundo máis solidario. Recordamos que o inicio da organización foi en 1945, despois da Segunda Guerra Mundial, e coa finalidade de que non houbera máis guerras. Dende entón, moitas evitáronse, outras non foi posible. As segundas homenaxeadas para este día son as patronas mexicanas, por levarse 20 anos traballando con moi poucos medios, pola dignidade das persoas que teñen que emigrar. Recordamos aquí que, entre outros galardóns, as patronas mexicanas xa acadaron o Premio de Dereitos Humanos no 2013 e tamén foron nominadas no 2015 ao Premio Príncipe de Asturias da Concordia. Comezaremos o acto dejando no bote varias frases. A primeira para homenaxear as patroas mexicanas e a segunda, as seguintes, sobre a ONU, sobre a súa Carta das Nacións Unidas. Esta carta que é onde se determinan os dereitos e as obrigacións de todos os países que forman a ONU. Remataremos o acto con algo de música e baile. Comeza o un grupo de sexto coas patroas mexicanas. 1, 2, 3. As patroas mexicanas levan 20 anos axudando aos emigrantes que chegan a Estados Unidos no tren coñecido como Bestia. Muy bien. Comenzamos agora o aniversario da ONU, o 70 aniversario. Preámbulo da Carta Europea das Nacións Unidas. Vale. 1, 2, 3. Nos, as persoas das Nacións Unidas, comprometémonos a preservar as xeracións vindeiras do azougue da guerra. Muy bien. Oye, pero la A reafirmar a fe nos dereitos fundamentais do home. 1, 2, 3. A promover o progreso social de todas as persoas. Muy bien, baixamos. 3. Para acadar estes fins debemos Y ahora tocamos con 1, 2, 3. practicar a tolerancia e a convivir en paz como vos vecinos. Unir as nosas forzas para mantemento da paz. Non usar a forza armada sempre que se poida. 1, 2, 3. Emplear os mecanismos internacionais para promover o progreso económico e social de todos os povos. Muy bien. Ahí, por ahí. 2, 3. Decidimos unir os nosos esforzos para realizar estes destinos. Segundo, y para acá. Venga. Este foi o resumo do preámbulo. Agora falta unhas fichas de persoeiros que traballen na ONU. Fichas de ONU. 1, 2, 3. Citas sobre as Nacións Ahí Unidas. desde aquí. Acercarse. 3. Decidimos unir os nosos esforzos para realizar estes designios. Vai a avisar.